Esta, como ben decía Marisela, a festa da filloa en Muimenta e hoxe aquí. O 1 de maio será alá en Muimenta, pero hoxe temos aquí e que temos boa representación. Atención, queridos luareiros e luareiras, vai nacer unha estrela. Esta noite, aquí, no luar, presten atención, chámase, bueno, o disco Casandra. Casandra. Ela chámase MJ Pérez. Efectivamente. Que ven sendo María Xosé. Sí. Arzuana. Arzuana, sí, señor. E guerrilleira da música. É moi guerrilleira. Isto de guerrilleira por qué? Bueno, vendo o anterior disco, realmente. Xa tes 2 discos? Teño 3. 3 discos, con 20 cantos anos? 25. Bueno. Hai que dar guerra, galloso. Pois veña. Entón vamos pola terceira, non? Imos pola guerra, terceira. que chamamos de Casandra. Que estamos presentando agora. Ben, dixémoslle antes, oye, como nos gusta a canción MJ Pérez, a que van a escoitar agora, cando ensayou, non? Como nos gusta a canción. Oye, pero nos gusta moito tamén o vídeo que aparece aí detrás, mentras ti canta a canción. E que no fixo? E dice, fixo no eu tamén. É dicir, faino todo. E vai, e faino e moi ben. Hai que dar de todo. Bueno, veña, vamos con MJ Pérez. Atención, volvo a repetir que temos un talento aquí no escenario do luar. Adiante, MJ. Metín a pata ao fundo, porque che contei todo referente a mí. Moitísimas grazas.
Anoten ben este nome, MJ Pérez. E o seu terceiro disco, Cassandra, guerrilleira da música. Guerrilleira, Bueno, guerrilleira. fantástica, MJ Pérez, de Arzúa. Que cando falamos de Arzúa, acordámonos da